A ver, ¿algunha vez parastes a pensar como se organiza o sitio donde vivimos? Quen decide sobre as cousas importantes do noso día a día? Pois hoxe imos facer unha pequena viaxe para descubrir xuntos como funciona a nosa casa, Galicia. Preparados e preparadas? Imos aló! O primeiro é o primeiro, situarnos no mapa. Galicia está aquí, nesta esquina do noroeste da Península Ibérica. Como vedes, estamos rodeados de auga polo norte e polo oeste, que é o Océano Atlántico. Despois, polo sur temos de veciños a Portugal e polo leste a Asturias e a Castela e León, unha situación dende logo privilexiada. Moi ben, e todo este territorio noso organízase en 4 provincias. Seguro que vos soan, a que sí? Son A Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra. Cada unha coa súa propia capital, claro. Pero, e a capital de toda Galicia? Cal é? Exacto. É a cidade de Santiago de Compostela. E agora, atención a un ano superimportante. Quedade con esta data na memoria, 1981. Este ano foi clave para entender como somos e como nos organizamos hoxe. Por qué? Pois ahora mismo vemos. Pois nese ano, en 1981, aprobouse o Estatuto de Autonomía de Galicia. E que é iso? Pois é, nin máis nin menos, que a nosa lei máis importante. É como un libro de regras do xogo da nosa comunidade. Foi un paso de xigante, porque significou que Galicia podía comezar a gobernarse a sí mesma, a tomar as súas propias decisións. En ese libro dise cal é o noso territorio, cales son os nosos dereitos e deberes, e, algo fundamental, recoñece o galego como a nosa lingua propia. Vale, xenial. Xa sabemos onde estamos, como nos dividimos e cal é a nosa lei principal. Pero, na práctica, quen se encarga de gobernar? Quen toma as decisións sobre os nosos colexios, os hospitais ou as estradas? Pois mirade, o noso autogoberno funciona con un equipo que ten 3 pezas clave. A primeira é o Parlamento de Galicia. Aquí están as deputadas e deputados que eximos con noso voto e a súa misión é facer as leis. Tamén son os que elixen a segunda peza, o presidente ou presidenta da Xunta, que é a persoa con máis autoridade de toda Galicia. E por último está a Xunta de Galicia, que é o goberno. É o equipo do presidente, cos seus conselleiros e conselleiras, que se ocupa de que todo funcione no día a día, como a educación, a sanidade, todo iso. E claro, como toda comunidade, temos os nosos propios símbolos, eses que nos representan e nos unen. Temos a nosa bandeira, esa tan bonita, branca coa franxa azul, o noso escudo, co cáliz, e por suposto, o noso himno, os pinos. E xa para rematar, un dato que seguro que coñecedes e que nos enche de orgullo. O noso día grande, o Día Nacional de Galicia, celébrase cada 25 de xullo. Unha data para festexar o que somos, a nosa cultura, a nosa historia, a nosa identidade. Agora xa sabedes un pouquiño mellor como nos organizamos. A que é interesante?